Temos algunhas palabras ou expresións, a ver se as acerta Carlota. Como convive con súa avó, coa súa avó, mellor, pois, sabe. A ver se sabes. Espera, ti ensínallo ao público, Pepa. A ver se sabes, Carlota, que significa chamar as vacas. Chamar as vacas... Vas-me deixar aquí de parva. Non te deixo, non. É outra generación. Chamar as vacas eu entendo que sería cando chamabades por elas para agardar e que foren para a cama. Pois non. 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 Que é, Pepa? chamar as Contanos. vacas. Chamar as vacas é cando se iba a traballar, cando estaban ao carro ou se iba a labrar a terra e íbamos para o campo a traballar, a radio ou tal o millo ou o trigo que fora, entonces aí tirabas pola corda e entonces se chamar as vacas. Eso é chamar as vacas. Ai, mijita. Unha cosita Vale, máis. case pasou, vale. A ver a seguinte palabra, que temos así de preguntar salteado. Non é esta. Ajá, unha que queiras que temos unha chea delas. Bueno, pois esta, vai igual, aunque non vai polo orden mismo, vai igual. Non vai polo orden mismo, que nós non temos por que ir polo rejo, que decidimos Polo nós rejo, o que exacto. queremos. A ver, un momentiño. O coleiro. O coleiro. Pois... Coleiro. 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 A ver, que é un Será coleiro? unha planta, Coleiro. será Coleiro... un utensilio, será... Que será? Un utensilio estou segura. Sí. Un utensilio. que? Estás no certo. Para que é este utensilio? Veña, Pepa, dame unha pista que eu duches a ti, A ver. Pórtate ben. Pois mira, este é para cando se facía a malla do trigo para levar o grano do trigo á limpadora. E na limpadora limpiabas, e despois en sacos levabase para as huchas. Pois eu iba a dicir un colar, entonces nada. E é un coleiro que é de esparto, é máis estreito arriba, abaixo e máis ancho arriba. Ese é un coleiro ou unha cesta. Tamén había cestas de madeira. A ver, a cousa está difícil. Eu voulle decir a Pepa que diga ela a palabra que quere dicir, que a ver se a súa neta lle acerta esta terceira. A ver, cal queres, Pepa? Esta mesma. Esa é estrela. Moscar. Moscar. O verbo moscar. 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 Que é moscar? Que difícil me estás poñendo. Terá que ver cunha mosca, pero... Moscar. Moscar. Que é moscar? Isto vai ter que ver coa horta. Sí. No, a ver, No, Pepa, sacámola de dúbidas Ay, e estamos por favor. facendo pasar un mal rato. A ver, Moscaban as vacas. Fai moitos Cando anos. faltaban as moscas. Cando era no verano, facía calor, as vacas moscaban. E botaban a correr e metíanse entre arbustos ou corrían para casa, porque había tabaos, que ahora non hai, que é un tipo de mosca grande, e esses tabaos pinchábanos e escapaban. aí está, cantas cousas aprendemos dos nosos maiores. Moitísimas grazas, Carlota Jatos, e máis a Pepa por estar con nosos no programa. Poden seguir nas redes sociais. Deixamos palabras para outro día Vale, tamén, moi Pepa. ben, moi Non hai ben, ningún estupendo. problema.